Detrás dos recortes en educación, hai nenos privados de comedor escolar. Detrás dos recortes sanitarios, a homes e mulleres négaselles asistencia sanitaria con excusas infames. Sendo esta unha comarca das máis fértiles de toda a Península Ibérica, non tivemos unha política que potenciase ese sector primario, sufrimos a despoboación, non tivemos tampouco unha política, xa decía, que compensase eses encoros con unha política industrial que paliase esa falta de postos de traballo. Nós nacemos realmente do seo do povo. Nós, moitos e moitas de nós, comezamos a refacer un novo camiño cando chegamos á conclusión de que nos estábamos a asfixiar e de que estábamos precisamente a non sermos capaces de reconducir o camiño da organización na que estábamos. Nós consideramos que o que fundamentalmente compre agora é ser ferramenta dunha cidadanía que recupera o protagonismo, que se reactiva, que exerce como cidadáns. A primeira vez que esas institucións son ocupadas por Feijó e a súa panda para darles a volta polo forro e para destruílas peza por peza. Están botando abaixo o marco institucional das potencialidades, dos poderes, das competencias atribuídas ao povo galego a través do Parlamento da Xunta de Galicia. Están utilizando para o contrario. É a única e primeira vez que eu coñezo nun en toda a historia do planeta que haxe un goberno que emprende unha campaña de analfabetización do propio país. Incoar procesos ante a justicia para todos eses que vais a ver esos nomes, non fai falta repetiros, que por riba de causar o desastre ainda se levaron os cartos que eran de todos e todas nós e dos depositantes. Ese goberno, en lugar de inxectar fondos públicos para sanear as caixas, foi cómplice, foi primeiro en facer un simulacro para venderlas para que podan ser bancarizadas e a precio de saldo poden ser emunidos polo Santander do botín de botín ou por aquel malandro por estilo que son os que están detrás de toda esta operación, empezando por aquel individuo que era gobernador de Banco de España e utilizou o Banco de España contra o goberno contra a operación. Por unha clase labrega, por unha Galiza campesiña, que pasa por ser, en todo estado, máis mansa que as propias vacas, pero que ten unha historia de loita. E estas son as terras dunha tradición de loita, todo Lemos, o Sabiñao, Sober, a Ribeira Sacra. Parece que os comunistas somos aqueles que temos que ser pobres e que toda a xente ten que ser pobre, que non centellas que o que se quere dende a esquerda é que a xente viva dignamente e que os que teñen moito non o teñan porque hai que redistribuir.